2. Árbitro Xavier Braña, don Antonio Freire, ayudante de Secretaría Ana Rocha, el Secretaría Adrián Solari. Tatami número 3. Árbitros Jesús Romero, Andrea Polo, como ayudante de Secretaría Andrés Villanueva y como Secretaría Diego Valcera. Tatami Carlos, árbitros doña Paula Ramos, don Carlos Alvarado, ayudante de Secretaría don Alejandro Otero, el Secretaría don Serafín Pedroso. Todos ustedes dirigidos por nuestro subdirector de la clase Luis González, con nuestro director de la clase don Ignacio Muñoz. Deportistas, formen sus apuntes, por favor. Alejandro, competidores, Lucius, Sorry.
días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos no pabillón de Calabagueiro, no Barco de Valdeorras, onde terá lugar a terceira xornada da Liga Galega de Karate ao longo deste día. Como de costume, acompañaremos vos ao longo destas xornadas para darvos a coñecer un poquinho máis da vida dos nosos competidores mediante as nosas entrevistas. Esperemos que disfrutedes deste campeonato.
Si pueden ser el podio, recordaré que solo podrán estar aquí haciendo fotos siempre acreditada. Das medallas en la categoría plata, juvenil y masculino. Entrega Alfredo Correa, alcalde de Barco de Valdeorras, Aurelino Alonso de Deportes de Barco de Valdeorras, Álvaro Fernández, diputado de la Delegación de Orense. Terceros clasificados en el deporte para Mateo Pro, Alarí e Iago Noao Alonso. Segundo clasificado, el subcampeón Mauro Fidalgo Gómez. El primer clasificado, el campeón Raúl Vázquez Díaz. Preparados Nair López, Patina, Sofía Ramos, Mariana Siló. Si puedes ser por favor. Preparados Carla Cadete Mascherino, Samuel Hugo Álvarez, Iván Rey, Enzo Prieto, por favor. En la continuación, Cata Castillo, Manuel Méndez, Carlos Gil, Alán Campos, Elian González. Pues pasamos a de medallas en la categoría plata juvenil femenino. Terceros puestos para Mariana Simón López en Sofía Ramos. Segunda
González, en Adrián Villa, en Adán Campos, por los sectores europeos. A continuación pasamos a entrega de plata, cadete masculino y iniciación. Terceros puestos para Adán Campos Final, Elvira González Vicara. Segundo puesto en su campeón, Carlos Gil Méndez. El primero clasificado y campeón, Mateo Méndez Fernández. Preparados Venturera, Noa Ulloa, Noa Carlos Sara. Sí. María Venturera, Noa Ulloa, Noa Carlos, Sara García.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con Alfredo García, alcalde do Concello do Barco de Valdeorras. Moi bons días, Alfredo. Bo día. Bueno, primeiro, na Federación Galega de Karate, gustaríamos agradecerlle a súa presenza neste campeonato. Ben, non podía ser de outro xeito. Creo que para o barco é importante a concentración de, sobre todo, dos deportistas, que son os máis importantes, pero tamén das familias, xente que de algún xeito ven a coñecer o barco e, polo tanto, para nós é unha, bueno, pois é un placer, non? Por suposto, hoxe o barco está inundado de deporte. Totalmente inundado de deporte, polo tanto, nós encantados. Que opina sobre que o barco volta a ser o anfitrión deste campeonato de karate despois de tantos anos? É certo que levábamos moitos anos sin acoller un certamen desta categoría. Ben, hai moitos sitios onde facer as cousas, lóxicamente hai que ir a todas partes, os nenos sempre queren, os deportistas sempre queren que estas actividades se fagan na súa casa, e polo tanto, bueno, pues así, pero dende logo para nós pues, un orgullo e un placer que o barco. Todo un placer para nós tamén estar aquí, Alfredo. E bueno, vostede que opina sobre estas ligas que estamos a realizar, esta terceira xornada da Liga de Karate? Que opina? Cree que é unha boa iniciativa para incentivar o karate de base, así como a competición? Eu creo que sí, de feito agora no barco evidentemente estábamos falando antes, agora temos, bueno, pues é certo que estos son como si foran añadas, ¿no? Que ás veces pues non todos os anos hai o mesmo nivel, ¿no? En cada zona, en cada vila, en cada club de karate, ¿no? Pero este tipo de actos fomentan, evidentemente, lle dan protagonismo aos nenos e as nenas que están traballando nestes momentos e que están facendo karate e evidentemente motivan non só a eles, sino aos seus compañeros para, como diría eu, para adherirse a este tipo de, a este deporte, ¿no? Que a mí personalmente me parece importantísimo porque evidentemente, bueno, falábamos antes, sobre todo, eu creo que inculca disciplina, evidentemente os nenos desde o máis pequenos, ¿no? E iso é fundamental, que os nenos teñan disciplina nos seus movementos, pero esa disciplina evidentemente despois se traslada a todos os aspectos da vida. Sen ninguna dúbida, estes competidores son un exemplo a seguir para todos os nenos que practican karate, un incentivo para que tamén comecen a facelo, non? Indudablemente, sí. Eu teño ademais a experiencia, as miñas fillas, que ya son maiores, pues tamén practicaron karate, polo tanto eu tamén repercorrí determinados lugares con elas cando iban a competir a outros sitios, polo tanto coñezo este mundo. Por eso, bueno, esta é outra das causas polas que eu estou aquí e estou contento de que no barco se celebre hoxe esta competición. Bueno, ademais, aquí mesmo temos un moi claro exemplo de que o mundo do karate, como pode ser co club local, o River Stone, que obtén uns espectaculares resultados no medalleiro. Supoño que será un orgullo para vostede. Bueno, non sei, o River Stone sempre foi un referente no deporte no barco de Valdeorras, ¿no? Entón, efectivamente, agora se están dando unos resultados estupendos, ten unha, digamos que bueno, pues hai unha, non sei a palabra, non me sale ahora a palabra, ¿no? Pero o certo é que nestes momentos son uns dos bons momentos do Club River Stone no que respecta a calidade dos alumnos que ten. Por suposto, sempre están aí coronando o podium, non? Dando a coñecer o seu gran esforzo que hai detrás de todos estes resultados. Sí, é moi importante. Eu falaba antes da disciplina, pero a disciplina é unha parte pequena de todo isto. O esforzo, evidentemente, que ademais é un dos temas máis importantes, porque sin esforzo non se consigue nada, non só no karate, nos estudos, na escola, en fin, en todas partes, non? Na propia vida, non? Por tanto, o karate, o deporte en xeral, non? Pero eu creo que o karate especialmente fomenta unha serie de valores que para mí son fundamentais no desenvolvemento persoal dos nenos, non? Por suposto, este é un deporte que inculca un estilo de vida, non? Uns valores que son imprescindibles para o día a día en calquera actividade. Sí, totalmente de acordo. Os nenos están competindo, evidentemente uns gañan e outros perden, outros non gañan, pero evidentemente todos teñen que manter o respecto por lo seu contrincante, ¿no? E iso, pues, bueno, falamos da vida, falamos de valores, é dicir, o deporte é fundamentalmente do que fala sempre de valores, ¿no? Despois pode ser máis hábil ou menos hábil, pero o importante son os valores que se te inculcan
non o día da competición como pode ser hoxe, sino o día a día nos entrenos no gimnasio, non? Por suposto, temos un deporte como o karate basado no respecto, non? No do un ao outro. Bueno, ademais este tipo de campeonatos que atraen a tanta xente ao concello tamén son un gran incentivo para o turismo, non? Do barco, dunha zona tan interesante. Eu estou seguro que moita da xente, moita da xente que está hoxe aquí non estivo nunca no barco, non? Por lo tanto, hoxe ten a posibilidade de disfrutar da nosa cidade, non? Eu espero que non só estean no pabillón, sino que salgan, vayan ao malecón, vayan a percorrer as rúas do pobo. Se o fan, seguro que marcharán encantados, falarán ben do barco, incluso pode ser que lles apeteza volver noutra ocasión. Por suposto, é a primeira vez que nos encontramos aquí, bueno, é unha zona super interesante, da que estou segura que volveremos a visitar. Pois eso, dende logo, nos estaremos encantados de recibiros de novo. Bueno, Alfredo, unha vez máis, moitísimas grazas pola súa presenza no día de hoxe e polo seu espectacular traballo. Pois gracias a vos, sobre todo, polo traballo voso. Nos realmente fixemos pouco, solamente colaborar, poñernos a disposición do clube Riverstone, son eles, e sodes vos, a federación, todos, bueno, lóxicamente, hoxe é aquí moitísimo voluntario que está traballando para que isto saia ben, non? Gracias a vos por estar, polo esforzo, e por permitir que o barco hoxe sea o protagonista do karate en Galicia. Para nós todo un placer, moitísimas grazas pola entrevista, Alfredo. Pois gracias, moitas gracias a vos. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con Álvaro Fernández, diputado de Deportes da Diputación de Ourense. Moi bons días, Álvaro. Buenos días, como estamos? Bueno, pois o primeiro, na Federación Galega de Karate, gustaríamos agradecerlle a súa presenza neste día. Moitas gracias por invitarme. Eu encantado de que veña o karate, de que veña a Valdeorras, porque, como sabedes, eu tamén fun karateca e, bueno, teño un amor especial a este deporte. Vexo que vai evolucionando e que vai mellorando, vexo moitísimo nivel.
Todo un placer que estés aquí connosco acompañándonos neste campeonato que é a terceira liga galega de karate. Pois sí, vexo que hai moito movimento no deporte, sobre todo no karate, e vexo que estades moi activos desde a Federación Galega. Creo que van xa 5 ligas, con esta pues sería a terceira deste ano. E bueno, encantado de que se mova a karate, de que se fomente este deporte tan importante para a formación dos rapaces, porque están nun entorno agradable, nun entorno seguro que é o deporte, e inculcanse moitísimos valores tan importantes como a concentración, o espírito de sacrificio, o deporte, a autoestima, esa seguridade, esa que che dá enfrentar pois un examen continuo onde te está mirando, onde hai un público, eso vai a axudar moito na súa vida diaria. E bueno, sobre todo o compañerismo, a amizade. Eu experiencias de cando competí de campións que iban alternando os seus postos e eran perfectamente amigos, o sea, dá gusto cando dous contrincantes compiten e se enfrentan e saben perder, sobre todo eso, hai que tamén saber xestionar o fracaso, que non fracaso, porque sería en tal caso un segundo posto, o sea, hai que ter moito mérito en recoñecer precisamente que eres un segundo posto e sobre todo que alterne eses postos e non haxa enfrentamientos entre eles, que haxa unha amizade. Entonces, isto é o que nos brinda este deporte, aparte de outras moitísimas cousas. Por suposto, é todo un orgullo formar parte deste deporte tan basado no respeto dun a outro e sobre todo que ademais de ser contrincantes son amigos, primeiramente. Pois sí, eso é o máis bonito, o sea, eu animo a todos os rapaces que fagan e que se comporten así na súa vida, o sea, ao final a competición é simplemente un exame máis, e o que queda son as persoas, quedan esas relacións que co tempo, pois quedan esos recordes, quedan esas vivencias, quedan esas aventuras, e iso é o máis importante, o sea, o resto pois é un palmarés, hai algún que chegar a ser campeóns do mundo, e outro que xa mérito bastante, ese espírito de sacrificio, ese esforzo, intentar chegar, eso sempre é bon. E pois o que falamos, pois ya na hora precisamente pois os monitores e a toda esta xente que inculca esos valores, porque eso é o máis importante, que esa xente nesa formación destes rapaces que empezan desde moi pequeniños e que o saquen adiante como boas persoas, que é o máis fundamental. Por suposto, Álvaro, eu creo que tamén dende a túa propia experiencia como karateca, non? Moitos dos contrincantes aos que vostedes enfrentou hoxe en día son unha parte fundamental, non? Das súas amizades. Pois sí, hoxe atópome con moita xente que levaba tempo sen ver, pero que mantuve en relación, de Quiroga, da Rúa, do Barco, sorte de estar formado por José Luis Puente, que por desgracia faleceu, era o entrenador da Rúa, entrenei aquí no Barco con Nicolás, que é un fora de serie tamén, e bueno, ahora están as novas xeracións, está Paul en Quiroga, que foi competidor e compañero meu, e dá gusto que retomen estos que foron alumnos, ahora sexan mestres, e está Raquel, que está ahora de profesor na Rúa, pois é un cielo de muller, unha competidora fantástica, unha profesora estupenda, e bueno, aí están os nenos que a queren con loucura. E bueno, o bonito é que recuperamos tamén o karate na Rúa, e que, bueno, que hai moitísima afición, e que xa digo, que os nenos están nese ambiente tan agradable e con xente tan competente que os vai a facer ser millores persoas. Por suposto, ao longo de todos os clubs galegos, non? Temos moitísimos referentes no mundo do deporte, como pode ser o Toantio Club, non? O Barco de Valdeorras, que está obtendo uns resultados espectaculares nos medalleiros. Supoño que para ustedes será todo un orgullo haber formado parte deste club. Claro, estábamos falando antes que hai como fornadas moi especiales de karatecas, pero que o Club Riverstone e ahora mismo o Shark, que é o Club da Rúa, están sacando uns competidores fantásticos e que, sobre todo, están sacando nenos vos, o sea, nenos que van a saber enfrentarse a unha competición, que van a saber enfrentarse a situacións de ter que competir e poder ser amigos, nenos que van a aumentar a súa concentración, que van a darse conta tamén de que se non se esforzan non van a poder chegar. Pero o importante non é chegar, o importante é ese esforzo, e que se inculquen eses valores. E xa digo, para min un orgullo, porque xa digo, pertencín ao Club Riverstone, estuve aquí entrenando, teño moi bons amigos de aquí do Barco,
bueno, encantado de que veña o Karate a Valdeorras e que veña o Barco de Valdeorras. Hago unha chamada tamén porque nós na rúa pois tamén queremos o noso campeonato e queremos tamén ter estas vivencias para que generen tamén un contagio positivo. O sea, hai rapaces que xa están entrenando, están competindo, pero a raíz destas competicións hai nenos que ven o deporte, que o coñecen e que se poden apuntar e sobre todo genera unha riqueza momentánea na zona. Ahora mismo pues, estaremos falando de con millor aquí a rúa, digo barco, perdón, 700.000 persoas e iso é bom para fixar tamén a economía. O sea, isto genera riqueza en todos os restaurantes, en todas as tendas deportivas, pois todas as necesidades que teñan que cubrir esta xente que ven de visita. Por suposto, para nós é un placer estar hoxe aquí no Concello do Barco. Estaríamos tamén encantados de acudir á rúa, que seguro que pronto estaremos por ali. Bueno, pois estades invitados, xa digo, os competidores da rúa, a xente da rúa tamén o demanda, e bueno, cando haxa ocasión e se poda, pois eu colaborarei se me toca, porque sabéis que este ano son eleccións, pero bueno, se non, dende donde me corresponda, eu farei o posible para que tamén teñamos o noso campeonato na rúa. Seguro que pronto estaremos por ali, Álvaro. E bueno, vostede, que opina sobre o desenvolvemento deste campeonato durante esta xornada? Que opina sobre as novas innovacións da Federación Galega de Karate? Pois decía que me sorprendía, porque bueno, estuve nos campeonatos de España, que se celebraron en Ourense, tamén co apoio da Diputación da Xunta de Galicia, que están moi implicados, fan unha labor moi importante, porque sin eles tampouco sería posible pois estes campeonatos que moven tantísima xente e que generan tamén uns custos determinados. Estamos comentando antes que cambiou muitísimo a competición, de cando eu competía e foi evolucionando, eu penso que foi evolucionando hacia maior. E vexo nenos moi pequenos xa moi maduros, e con unhas técnicas e con uns katas xa de moito nivel. Entonces, seguirmos animando a Federación, que está facendo un bon traballo, e bueno, que están na boa línea. Eu encantado de ver estes competidores e de que estén competindo en tan alto nivel. Moitísimas grazas, Álvaro. Nos dende aquí continuaremos mellorando para aportarlle as mellores condicións aos nosos deportistas. Encantado de coñecervos, encantado de que estades no barco. Bueno, xa digo, queda a cita pendiente na rúa. Moitas gracias. Bueno, Álvaro, pois moitísimas grazas pola súa presenza no día de hoxe. Esperamos velo de novo pronto na rúa e moitas grazas polo seu espectacular traballo. Gracias a vos por todo.
delegado de Casio de Ares, delegado de Gui, delegado del Club Santa, delegado de Ocoyo, mesa de tal.
cualquier club que no haya recibido, si cualquier club que no haya recibido el obsequio para los participantes, venga a mesa central. Si hay algún club que no haya recibido el obsequio para los participantes, que venga a mesa central. Gracias. Sí, por favor, los deportistas que salen en la pantalla gigante, sitúense en el podio. Los deportistas que salen en la pantalla gigante, sitúense en el podio.
Muy buenos días a todos y a todas. Nesta ocasión encontrámonos con nosa medallista de ouro na categoría de kata juvenil masculino avanzado. Moi bons días. Bos días. Bueno, primeiro, contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Brian Rodríguez Carballo do River Stone. Bueno, Brian, noraboa por este primeiro posto. Muchas gracias. Bueno, últimamente estás coronando os podiums en todos os campeonatos. Contanos, cal é o teu secreto para estar sempre na cima? Bueno, gracias. Entrenar, entrenar y entrenar. Siempre que se pode. Bueno, estás notando todo ese esforzo, ¿no? Está dando seus frutos. Sí. Bueno, contanos, Brian, despois de todas as competicións polas que xa pasaches, crees que os nervios aínda te afectan a hora de competir ou xa é un tema totalmente superado? Ao principio sí que afectan, pero despois sabes controlar, xa non afectan tanto. Bueno, e ti, que consello lle darías ás persoas que están comezando a competir para que logren uns bons resultados? Pois que nunca se rindan e que sigan esforzándose moito. Moi ben, Brian, moitas grazas. Pois a quen lle dedicarías esta medalla? Esta vez vou a dedicar a todos os que me viñeron ver aquí o campeonato do barco. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola túa entrevista. Gracias. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con noso medallista de bronce na categoría de kata juvenil masculino. Hola, moi bons días. Buenos días. Bueno, contanos, cal é o teu nome e de que club vens? ¿Eh? Cal é o teu nome e de que club vens?
Pois yo soy Iago do Val Alonso e veño do Shark. Bueno, Iago, enhorabuena por ese terceiro posto. Bueno, muchas gracias. Contanos, para ti foi unha sorpresa chegar ata o alto do podio ou xa te esperabas? Pues bastante. Antes de ganar la medalla de bronce, como no suelo quedar podio, este es mi primer podio, no creía que iba a ganar, pero llegué hasta aquí. Bueno, Iago, pois enhorabuena por este primeiro podio, o teu esforzo está dando os seus frutos. Gracias. Contanos, para ti, os nervios afectanche nas competicións ou é un tema que xa ten superado? Yo sigo con nervios, me tiemblan las manos y las piernas, pero aún así consigo seguir sin problemas. Por suposto, é moi importante enfrentarse aos nosos medos, verdad? Sí, verdad. E para chegar ata aquí, crees que te supuxo unha gran dificultad pasar as rotas, que hubo moita competencia? Pues sí, bastante, no sabía que habría este nivel. Bueno, pois en aquí esperamos verche máis veces no alto do podium para continuar esta racha. Sí. Bueno, Iago, pois moitísimas grazas pola tua entrevista. A quen queres dedicar esta medalla? Se la quiero dedicar a mi club, a mi profesora, a mi familia por el apoyo y sobre todo a mi mejor amigo, el que me ha estado apoyando tanto. Aunque quedara inferior a él, siempre me ha estado apoyando. Pois desde aquí, para todos eles e para esos apoios que son tan importantes. Moitísimas grazas. De nada. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con nosa medallista de prata na categoría de cata juvenil femenino iniciación. Hola, moi bons días. Hola, bons días. Bueno, o primeiro, contanos, cada un nome de que club vens? De Riverstone. Bueno, enhorabuena por esta medalla de prata. Moitas grazas. Contanos, para ti foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa o esperabas? A verdade é que sí que foi unha sorpresa porque levaba tempo sen competir. Bueno, unha moi boa volta ás competicións, non? Sí, a verdade é que sí. E despois deste tempo sen pisar o tatami nas competicións, crees que os nervios se afectaron un pouquiño máis que de costume? Un pouquiño na final, que equivoqueime na entrada. Un pouco... Bueno, ainda así, levounos a la medalla de prata, verdad? Bastante ben. Contanos, a quen lle queres dedicar esta medalla? Os meus entrenadores e o meu avou que lle encantaba o karate. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas. Grazas.
Muy buenos días a todos y a todas. En esta ocasión encontrámonos con dos medallistas de la categoría de kata femenino cadete avanzado. Hola, chicas. Hola. Muy bien. Hola. Bueno, primero, contádenos, ¿qué haremos a nombre de qué club vides? Del Rambucan. No sé qué dijiste, no escuché. Sara de Karate Cedeira. Escuela Deportiva Shihan. Bueno, por aquí sodes todas unhas caras xa moi coñecidas, non? Nas nosas entrevistas. Supoño que xa non será unha sorpresa para vos conseguir estas medallas. No. No, a ver, no. No. Contádenos, cal é o voso secreto para coronar sempre o podium? Ninguno, la verdad. No tengo. Entrenar bastante y hacer los katas con los que mejor me siento. No tengo secreto. Bueno, por aquí non hai secretos, temos talento nato, non? Sí. Bueno, chicas, pois dende aquí a quen lle queres dedicar esta medalla? A mi entrenador y a mi hermana. A mi entrenador, a mi familia y a Cristian. A mis entrenadores y a mi familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas, chicas, pola entrevista. Nada. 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 Genial, muchísimas gracias.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con dos medallistas na categoría de Kumite juvenil menos de 36 kilos. Hola, chicos. Hola. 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 Bueno, primeiro contádenos que logo o nome de que club vides. Chamo de David e veño do Xiján, de Lugo. Eu son Raúl e veño tamén do Xiján. Eu, Daniel, son do Galaico. Bueno, chicos, o primeiro darvos a enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Gracias. Gracias. Grazas. Para vos foi unha sorpresa chegar ata aquí ou xa vos esperabades a ir con medalla? Bueno, o podio, como só éramos tres, era asegurado, pero o primeiro posto foi difícil chegar. Tamén, o sea, no podio éramos tres e despois ben, normal. Sí, porque al ser 3... Claro, a ser pouquiños un poquinho máis asegurado, non? Conseguir a medalla. Bueno, chicos, para vos, os nervios son un factor importante a hora de competir. Credes que vos afecta moito? Yo nunca tengo nervios antes de competir. No, eu tampouco. Bueno, pois temos aquí tres expertos, verdad? Isto seguro que vos lo deu a práctica nas competicións, non? Ir a moitas competicións. Exacto. Sí. Puede. Bueno, estes tres expertos a quen lle queren dedicar a súa medalla de hoxe? Pois a miña familia e ao meu club. A todos os meus amigos e os meus compañeiros. A mi abuela. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas, chicos, pola entrevista. Gracias. Gracias. Nada.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos coa nosa gañadora da proba de Kumite Juvenil Femenino menos de 52 na iniciación. Hola, moi bons días. Hola. Contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Sofía, eu son de Maceda. Bueno, Sofía, primeiro, noraboa por este euro. Grazas. Para ti foi unha sorpresa conseguilo ou xa te esperabas? Foi unha sorpresa. Bueno, unha grata sorpresa, desde logo. Sí. Para ti foi moi complicado pasar as rondas ou crees que non houve moita competencia? Eu tive moita competencia, pero bastante ben. E contanos, canto tempo levas no mundo da competición? Empecé este ano e só levo un torneo. Bueno, pois por todo alto, non? Comezando. Sí. Agora en iniciación, crees que te afecta moito os nervios ou é un tema que o controlas? Teño que mellorar algunhas cousas, pero ben. Por suposto, con traballo todo se pule, verdad? Moitas grazas. Bueno, contanos, a que lle queres dedicar esta medalla? A meu pai, a miña nai e aos meus entrenadores. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas e noraboa de novo. A ti. A todos e a todas, nesta ocasión encontrámonos con os medallistas de ouro e de prata na categoría de Kumite cadete máis de 70 kilos avanzado. Hola, chicos. Hola, ¿qué tal? Hola.
Contádenos, cal é o vosso nome, de que club vides? Yo soy Bruno Díaz y vengo del Buncay. Yo soy Anxo y vengo de la Escuela de Karate LN. Bueno, Bruno, Anxo, noraboa por estas medallas. Muchas gracias. Gracias. Contádenos, para vos foi unha sorpresa conseguir esta prata e este ouro ou xa vos lo esperabades? Nunca se pode esperar porque sempre hai moita competitividade, nunca ves moito canto entrenado e canto mellorado. Entonces, pues, sempre hai que seguir mellorando para poder asegurar un bon posto na competición. Foi bastante sorpresa esta medalla, xa que foi difícil chegar aí. Por suposto, hai moita competitividade, verdad? Todo o mundo quere chegar ao alto do podium. Sí, todo o mundo compite para poder chegar ao posto máis alto que poden chegar co seu nivel. Bueno, chicos, e vos, para conseguir estes resultados, cantas horas lle dedicades semanalmente a practicar karate? Eu entreno 2 horas, lunes, mércoles e venres. 1 hora e media lunes, miércoles e venres. Por suposto que hai que dedicarlle moitas horas de esforzo detrás, verdad? Para chegar ao máis alto do podium. Sí, a nivel nacional entrenase moito máis. A nivel, os grandes entrenase moito máis. Pero cando eu espero poder chegar un día a ese nivel, poder alcanzar o tempo para poder entrenar máis e chegar a un nivel máis alto. Ten razón. Bueno, chicos, eu estou segura que con todo o vosso esforzo conseguiredes chegar a donde vos propoñades. Bueno, chicos, pues moitísimas grazas pola vosa entrevista e contádenos a quen lle queres dedicar esta medalla. A meu pai, que está grabándome aí para tenerlo de recordo, que ven poucas veces, está traballando en Cádiz e o quero moito. E por aquí? Aos meus profesores de karate e a miña familia. Pois dende aquí, para eses entrenadores e para esas familias que son os principais apoios neste mundo. Noraboa de novo, chicos. Moitas grazas. Gracias. Moi bons días a todos e a todas. Encontrámonos con esa medallista de bronce na categoría de kumite e de kata en cadete. Hola, moi bons días. Hola, buenos días. Contanos, cal é o teu nome, de que club vens? Me llamo Adriana López Anido y vengo del Shihan. Bueno, Adriana, enhorabuena por este doblete de medallas. Muchas gracias. Para ti foi unha sorpresa conseguilas ou xa viñas con esta idea de casa? A ver, en kata un poco sí, pero en kumite ya venía con la idea. En kumite es todo un experto xa, verdad? Sí. Bueno, supoño que será a túa preferida modalidade, non? Sí, por mucha diferencia. Cal che resultou máis difícil completar neste campeonato? Pues yo creo que kata, porque perdí la primera, entonces ya como que me desmotivé y pues en la segunda ya gané.
entonces ya repesqué. Por suposto, aquí temos un claro exemplo de que non nos podemos rendir, verdad? Que ao final se loitamos conseguimos as cousas. Sí. Contanos, ti canto tempo levas como a competición? Pues creo que desde que yo iba más o menos en cuarto de primaria y ahora voy en segundo. Bueno, para ti é complicado os entrenamentos cos teus estudos? No, me es muy fácil. Con organización todo se consigue, ¿verdad? Sí. Bueno, ¿y a quién le dedicarías estas medallas? Pues a mis padres, en especial a mi padre, porque es que nunca viene, y pues como hoy vino, y pues a algún amigo mío. Pues desde aquí, para todos eles, para ese papi, que esperemos que esté por aquí máis veces. Noraboa de novo. Gracias.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con Eladio Santos, conselleiro de Turismo do Barco de Valdeorras. Moi bons días, Eladio. Hola, bons días. Bueno, primeiramente, gustaríanos saber cal é a súa opinión sobre o desenvolvemento deste campeonato. Bueno, estou realmente sorprendido, espectacular, unha organización impecable, realmente é un espectáculo ver a estos chavales e estos clubs competindo, bueno, con esta deportividade, con esta disciplina, o rigor en cuanto ao tratamento dos tempos está sendo espectacular, notase moi profesionalizado o traballo. Depois estuve con Óscar, o presidente da federación, que me estuvo explicando tamén cuáles son todos os traballos previos para organizar todo isto. Realmente un luxazo para o Barco ter este campeonato, esta competición do campeonato da Liga Galega aquí no Barco, vamos, encantadísimos, espectacular, un auténtico espectáculo. Xa de feito, ahora me gustaría estar vendo outro combate que estou vendo aí. Moitísimas grazas, para nós tamén un placer estar aquí, así continuaremos dando as mellores condicións da Federación Galega de Karate para os nosos competidores. Pois sí, moi ben, benvidos a todos os clubs de Galicia ao Barco de Valdeorras. Creemos que ten que ser unha competición máis principio de outras que veñan en anos posteriores, porque ademais non só é simplemente un evento deportivo, sino que estes eventos xa son eventos máis relevantes deso, dimensionan o que é o noso concello, tamén teñen repercusión turística, non só directa pola gran cantidad de familias que veñen aquí a visitarnos durante estes días, sino tamén porque é o boca a boca que van levar despois do que están vendo, no que é a benvida que nos lle damos, o acollemento, a hospitalidade e os nosos recursos paisaxísticos, turísticos e demais, que seguro que volven en outras ocasións a visitar. Así que encantado de seguir colaborando con este tipo de federacións, este tipo de eventos, que para nós é un luxazo. Por suposto, ademais, vostede, como responsable da Consellería de Deportes no Concello, considerará moi beneficioso para o turismo do barco este tipo de actividades. Efectivamente, o que estamos comentando, que bueno, isto repercute xa de xeito directo este día, no que é tema da hostelería, bueno, este día é máis, porque xa sei que hai xente que estuvo aquí pernoctando días anteriores, repercute directamente económicamente na hostelería e nos establecementos para pernoctar, e ademais eso, sobre todo, nos procuramos dar información, a maior información posible cando hai tipo de eventos deportivos, para de maneira transversal que toda a xente se informe dos nosos recursos e sobre todo quede con ganas de volver. Hoxe veñen a competir, pero que leven un bo recordo para que volvan outra vez, pois simplemente a pasear ou a disfrutar do noso turismo, da nosa paisaxe, do Barco e de Valdeorras. Evidentemente, casi 500 participantes de competidores, máis todas as súas familias, estarán aquí por primeira vez, moitos deles, non? Estou segura que... Pois sí, desde logo, o Club de Karate do Barco, que leva xa moitos anos intentando, bueno, por unhas circunstancias ou outras, xa facía tempo que non se facía un evento deste tipo no Barco, deste deporte, e agora, bueno, sobre todo polo empeño do Club do Barco, de Nico, pois aquí estamos, e vir aquí a demostración clara de que hai que seguir con este tema, porque además é un deporte que transmite uns valores aos nosos adolescentes, aos nosos nenos. Ahora están competindo rapaces de en torno a 14, 13, 12 anos, pero a tarde habrá, polo que me acaba de decir Óscar, o presidente da federación, xentes de 4, 5, 6 anos, non? Entonces, eses valores tamén nos gustan a nós e é un deporte que nos gusta conservar. O Barco é unha referencia no mundo do karate, leva moitos anos o Club de Karate do Barco funcionando, é unha referencia, e queremos que sexa tamén unha referencia para os restos dos clubs de Galicia, do norte de Galicia, da Coruña, da norte da Coruña, de Ferrol e demais, para que veñan aquí de maneira habitual. Nós encantados de recibilos e estar aí, sempre estar aí. Sen ninguna dúbida, o Barco de Valdeorras é un club con moita tradición no mundo do karate e ademais con esta celebración aquí neste concello, que é a terceira xornada da Liga Galega, que xa se celebrou en outras partes de Galicia. É unha iniciativa para invitar aos demais nenos a participar no mundo do karate, non? No karate de base, sobre todo para participar a invitar os nenos á competición. Sí, porque, bueno, así as familias nosas, as familias do Barco que teñen afición polo karate ou que están os seus fillos no karate, poden ver os seus propios fillos aquí nas nosas instalacións, que son impecables, unhas instalacións máis que suficientes para acoller este tipo de eventos, como estamos comprobando, como me comenta tamén o presidente da federación, así que un gusto que veñan, que as nosas familias podan disfrutar no seu propio pueblo, aquí no Barco, de ver os seus fillos competir, que ademais isto, bueno, trae máis público de outras familias, amigos, bueno, e tamén poderá facer medrar o noso club de karate.
Evidentemente, nos encantados de estar aquí no Barco de Valdeorras celebrando este campeonato despois de tantísimos anos. Pois sí, moitas gracias por vir, encantado de recibirvos e, bueno, que continúe a colaboración e que continúe o Club de Karate empeñado en facer este tipo de eventos. E moi ben, un placer a Federación Galega de Karate, un placer. O placer é noso, moitísimas grazas, Eladio, unha vez máis pola súa presenza e polo seu espectacular traballo. Moi ben, moitas gracias a vos, un placer.
días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos coas nosas medallistas na categoría de kata juvenil femenino avanzado. Hola, chicas. Hola. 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 Bueno, primeiro, enhorabuena a todas por conseguir estas medallas. Xa sois todas unhas caras coñecidísimas por aquí. Contádenos, cal é o vosso secreto para estar sempre na cima do podium? Entrenando moito. Entrenar e non rendirse. Entrenar mucho. Entrenando mucho y esforzándose. Contádeme, como vos encontraches no día de hoxe a realizar as catas? Credes que houve moita competencia? No sé. Bastante bien. Me tengo que ir a la... Bueno, aquí nos abandonan dúas competidoras que teñen que ir a recoller outra medalla. Así que vos, chicas, contádeme, como credes? Para vos é unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa vos lo esperabades? Es una sorpresa. Yo tamén unha sorpresa. Bueno, dende aquí a quen lle queredes dedicar estas medallas? Sí. A quen lle queredes dedicar estas medallas? Eu a mi coach Alberto, que sempre me apoiou moito, e a miña familia. Aos meus avós e a meus amigos. Pois dende aquí para todos eles, moitísimas grazas, chicas. Igualmente. Gracias. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos coas nosas medallistas na categoría de Kumite Juvenil Femenino menos de 47 kilos. Hola, chicas. Hola. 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 Bueno, primeiro, enhoraboa a todas por estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Sara. Lía. Olivia. Bueno, chicas, contádenos, para vos foi unha sorpresa chegar ata aquí? No. Xa vos lo esperabades, verdad? Sí. Bueno, chicas, credes que hubo moita competencia neste campeonato? Sí. Un poco. Un pouco tamén. Despois de todas as competicións nas que xa levades participado, credes que o tema dos nervios aínda vos afecta ou xa é algo que tedes totalmente controlado? Ya no tengo nervios. Yo lo controlo, pero a veces, de vez en cuando, depende qué persona, o si estamos muy empatadas, me pongo nerviosa. Lo mismo que ella, a veces. Claro, a veces hai situacións que son inevitables, verdad? Bueno, e contádenos, vos supoño que entrenaredes moitas horas para conseguir isto. É algo complicado de compaxinar coa vosa vida diaria? No. No, solo que de vez en cuando me gustaría hacer más cosas, pero me gusta entrenar porque tengo a mis amigas. No, para mí es fácil compaginarlo con el cole y con todo lo que tengo que hacer. Sen dúbida, con organización todo é posible, verdad? Ademais, seguro que gran parte das vosas amizades son no mundo do karate, non? Sí. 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 Ao final é un estilo de vida, verdad?
Sí. Contádenos, chicas, dende aquí a quen lle dedicaríades a vosa medalla? A toda mi familia, a mi mejor amiga y a mis entrenadores. A mis entrenadores, a mi familia, a mi perrita y a mi mejor amiga. A mi familia y a mis entrenadores. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas, chicas, e enhoraboa de novo. Gracias. Grazas, grazas. Moi bons días a todos e a todas. Encontrámonos coas nosas competidoras medallistas na categoría de Kumite Juvenil Femenino menos de 52 kilos. Hola, chicas. Hola. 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 Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Yo me llamo Ariana y soy del Club Shihan. Yo me llamo Carlota y vengo de la Balancay. Me llamo Naila y vengo de Shiham. Yo me llamo Yaiza y vengo del Bunkai. Bueno, chicas, o primeiro daros a enhoraboa a todas por conseguir estas medallas. Contádenos, como vos encontraches ao longo dos combates desta xornada? Credes que houve moita competencia? Sí, mucha. Sí, a verdade é que sí. Siempre hay competencia. Sí, a verdade é que bastante. Por suposto, aquí todo o mundo quere chegar ata o máis alto do podium, verdad? Bueno, e contádeme, vos para chegar ata aquí, cantos os dedicades semanalmente a practicar karate? 6. 3, 4. 5 horas a la semana. 5. Por lo que vemos por aquí hai moitísima dedicación e horas de esforzo. Para vos, supomos un problema compaxinar as vosas horas de entreno co resto da vosa vida diaria? No. Bueno, no, intento no faltar los entrenos, pero no, la verdad es que no. No, la verdad, porque para después poder venir y conseguir una recompensa. Por supuesto, ao final, entrenar karate tamén se convierte en un estilo de vida, ¿no? Sí. Bueno, chicas, pues dende aquí, a quen lle dedicaríades a medalla de hoxe? Yo se la quiero dedicar a mis abuelos y a mis amigas, Ushia, Noah, Naila y Alicia, Valeria y Ushia. Yo a mi familia, a mis entrenadores y a mis amigas. Yo a mi madre, a mi padre y a mi familia en general y a mis amigas Ari, Ushia, Noah, Alba y María. Yo a mi familia, a mis entrenadores y a Alba, que hoy estuvo conmigo en los combates, y a mi amiga y compañera del club, Noah. Pois dende aquí, para todos eles, unha vez máis, noraboa e moitísimas grazas, chicas. Muchas gracias. Gracias.
Moi bons días a todos e a todas. Encontrámonos cos nosos competidores medallistas na categoría de Kumite cadete menos de 52 kilos en iniciación. Hola, chicos. Hola. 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 Bueno, contádenos cal é o voso nome, de que club vides?
Eu chamome Iago Fernández García e veño do Xigán. Eu chamome Adam Campos Vidal e vengo do LN. Eu chamome Iván Rey Pérez e veño do Xiján. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir estas medallas. Chicos, contádenos, credes que hubo moita competencia? Bueno, eu creo que sí. Sí, hubo moita dificultad. Sí, a verdade é que estivo reñido. Claro, aquí todo o mundo se esforza, non? Para chegar ata o máis alto do podium, verdad, chicos? Sí. Bueno, contádenos, cal é a vosa trayectoria no mundo da competición? Xa levades moitas competicións ou é das primeiras? Eu levo moitas, levo desde os 4 anos en karate. Eu das primeiras. Eu levo tamén bastantes competicións. Bueno, temos aquí de todo tipo, verdad? E cal foi o motivo que vos impulsou a comenzar a competir? Pois a miña nai gustaba o karate e quería que nos defendésemos, o sea que apuntounos. A mí porque me gustaba, empecé a probar. Eu tamén por probar e por ir collendo experiencia e a ver se sacaba algunha medalla. Temos aquí motivos propios e motivos familiares, que ao final uns membros da familia a outros lévanos ao mundo do karate, verdad? Sí. Bueno, chicos, pois contádenos a quen lle dedicaríades a vosa medalla no día de hoxe? A miña nai, a meu irmão e a meu pai. A miña familia en general. A miña nai e o meu pai, que animáronme moito. Pois dende aquí, para todos eles, noraboa de novo e moitísimas grazas, chicos. Grazas. Grazas. Grazas.
medalla de bronce para Thiago Marco. A la organización prepárese Cata de los Salinas, Sonido e Iniciación. Prepárese Gael Gómez, Eva Arias, Quique Casals, Pedro Casas. Pasamos a entregar en cada de las amigas Unión y Iniciación. Por favor, recuerden que solo podemos dar 7 acreditadas para sacar las fotos. Terceros puestos para Raquel Gómez González, Marco Pedro, Ávila Gómez. Segundo clasificado, Iker Casas Varela. El primer clasificado del campeón, Pedro Casas Varela. Preparados cada vez femenino avanzado. Preparado Ariana Ale Bernardo, Lene Carreros Amigos, Ariana Ale Guadalajara, Yolanda Damas Mayor, C. Ramón. Pasamos a entregar a la letra de la consulta, por favor, Ariana Ale Bejarano. Ariana Ale Bejarano. De Nuevo Mexicano. De Nuevo Mexicano. Cuidado, Constantino. Están todos, cada equipo femenino avanzada a la de Guadalajara. Preparada la recién femenino y campeón. Preparada Lucía Andrés Álvarez, Silvia Patricia Fernández, Candela Tatay Arija. Seguidores de orden. Tercer puesto en el grupo Lucía Andrés Álvarez. Segundo clasificado es su campeona Silvia Patricia Fernández. Primera clasificada campeona Candela Tatay Arija.
Segunda clasificada en su campeonato, Ángela Guillermo. El primer clasificado del campeonato, Ina Enrique Couto. A continuación pasamos a Cata Infantil Masculino y Infantil. Preparado, Daniel Erasmo, Leo Montero, Soel Sal, el número Bermejo, Simón Segundo. Segundo lugar, Soel Santa. El primero, el campeón Bruno Bermejo. La continuación preparado para infantil femenino a preparado Virginia Díaz, Núñez Pérez, el Foro Hotel. Repito, Virginia Díaz, Núñez para el pasado por su otra categoría, Cata Infantil Femenino Iniciativa. Preparado Elena Álvarez, María Pilar, Lucía Fernando, Lua González, Simón Segundo. Lucía Fernando. Terceras clasificadas en el norte para Nueva Montaña y Lucía Fernando. Segunda clasificada. Segunda clasificada es María Romana Vidal. El primero clasificado es Elena Álvarez.
Xavier Pi,